Día da terapia ocupacional. Tal día como a hoxe, en 2010 foi decidido pola Federación Mundial de Terapeutas Ocupacionales que era importante darlle visibilidade á nosa profesión, difundir as tarefas que realizamos e a forma na que axudamos diariamente a aquelas persoas e colectivos cos que traballamos. Obviamente moitos de vos nunca escoitarades falar dela, outros o mellor sí que saberíades da súa existencia unha vez os vosos familiares estiveron relacionados con ela. Pero a diferencia de moitas outras profesións sociosanitarias, é a gran descoñecida. Todas as persoas somos seres ocupacionais. Ao longo do día desenvolvemos múltiples actividades, tanto actividades de autocuidado como asearse, comer, vestirse, como actividades productivas, de ocio, descanso, e precisamos que exista un equilibrio entre todas esas ocupacións. Todas as funcións da terapia ocupacional están encamiñadas á promoción da autonomía persoal, nas persoas maiores neste caso, e a facilitación do coidado, tanto para as familias como para outras persoas que poidan exercer eses coidados. Nas actividades básicas da vida diaria tratamos de entrenalas no propio momento, non? Pois a comida no momento da comida, a higiene bucal despois das comidas, o vestido cando hai que pôr sacar roupa, pero logo hai outra serie de actividades que fomentan as súas capacidades e as súas fortalezas. Trátase tamén de que as persoas sigan facendo aquelas actividades que les gustaba facer e que igual de alguna maneira xa non poden realizarlas, non? Pois se les gustaba a horta, pois que poidan seguir traballando a horta, pero con máis axuda. Se les gustaba calcetar, pois que poidan seguir calcetando e que precisen maiores apoios. Realizamos as actividades da vida diaria. Na terapia ocupacional foméntase, sobre todo, a súa capacidade de decisión, o seu empoderamento. As persoas maiores sexan protagonistas activas da súa propia vida e decidan por si mesmas todo canto poidan. E no caso de que non poidan decidir, que se respete a súa historia de vida, que se respeten os seus intereses e así manter a súa identidade propia. No entiendo mi cuando que gosto. A visión da terapeuta nos centros de día é buscar un clima grupal onde o respeto, a escoita activa e o compromiso e o sentido de permanencia a un grupo sexa fundamental. Mediante unha actividade grupal, o terapeuta busca que se cree un espacio onde cada persoa pode expresarse libremente e con liberdade e se sinta valorada. Ademais, os terapeutas ocupacionais son os especialistas na realización de adaptacións para a vida cotiá. Desta forma, as persoas usuarias e as súas familias poden verse beneficiadas co asesoramento que lle realiza sobre os dispositivos máis apropiados para facilitar a vida e a súa disponibilidade no mercado. Por exemplo, pode indicar que debe ter en conta a hora de escoller un bastón, un andador, unha cadeira de rodas, un produto para facilitar a movilización e incluso aqueles que suplen déficits visuais, auditivos, físicos, cognitivos e, en consecuencia, emocionais. De pesares que encanta estar ao seu lado, que sempre te está quitando as penas que tens no corazón.